En Outes presentouse unha nova desbrozadora de brazo grazas a unha axuda da Xunta de 30.000 euros. Esta axudará a mellorar a limpeza de camiños e a conservación do medio ambiente. O Concello de Outes presentou hoxe a súa nova desbrozadora de brazo, financiada cunha axuda da Xunta de Galicia de case 30.000 euros. A nova maquinaria, que permitirá mellorar a limpeza de camiños e a conservación do medio ambiente, foi presentada pola delegada da Xunta, Belén do Campo, e o alcalde de Outes, Francisco Calo. Podemos decir xa que Outes conta xa con máis ferramentas para actuar en todas esas necesidades que tanto demandan os veciños, neste caso a desbrozadora para incorporar a un elemento tractor, unha máquina tractora, un brazo de desbroce para acondicionamento de camiños e así poder encarar as actividades todas do mes de maio xa con un poquinho máis de seriedade, porque neste momento estábamos en unha situación moi pobre en canto á maquinaria que dispoñíamos. A desbrozadora, cun alcance de 5 metros, axudará a optimizar o mantemento das vías municipais, esencial para a prevención de incendios e a protección dos espazos naturais. Ademais, Outes recibiu outra subvención de 13.000 euros para contratar unha brigada ambiental de 4 traballadores durante o verán, compartida co Concello de Mazaricos. Esta incorporación o que vamos é, por suposto, conseguir dar unha resposta máis áxil a todas as demandas veciñais, por un lado, e tamén, por suposto, vamos a buscar ter un menor gasto tamén en avarías, porque, a reposición de maquinaria evitas que teñas máis averías. O total de axudas, case 43.000 euros, provén do Fondo de Compensación Ambiental da Xunta, que continúa apostando pola protección do medio ambiente e o desenvolvemento sostible en Galicia. En este Concello de Outes, onde hai unha gran aposta polo cuidado ambiental e proba dello é o interese por parte do alcalde e deste Concello de seguir incrementando o nivel de maquinaria para ter cuidados os nosos camiños, as nosas sendas, e dai que solicitaran a través da orden do Fondo de Compensación Ambiental, un fondo que a nivel de Galicia estamos a falar de 9,2 millóns de euros e que a provincia da Coruña se ve beneficiada en 3 millóns, como sabíamos, en dúas liña de concorrencia competitiva, onde non competitiva. Na non competitiva, lóxicamente, es para aqueles concellos onde teñen eólicos, onde teñen liñas de evacuación e, por lo tanto, aí é onde van a poder ser beneficiarios. E neste caso, en esta liña competitiva de que o concello vense beneficiado por este brazo para desbrozar. Belén do Campo destacou durante a presentación que a Xunta continúa apostando polo cuidado do medio ambiente e a conservación do noso patrimonio natural. A delegada tamén lembrou que a colaboración entre administracións é fundamental para levar a cabo proxectos que melloren a calidade de vida e a sostibilidade no territorio.